Ahora levamos unhas semanas de unha vez que conseguimos por fin que Fenosa retirara a liña do lado dereito, que era que tiña pois prácticamente tapadas varias casas e varias vivendas. Agora pois podemos empezar xa coa última fase de reconstrución de Castrondouro. Estamos empezando dende abaixo, dende Curros Enríquez. E bueno, pois xa se están delimitando por onde vai a ir a calzada, así como se están empezando a colocar os bordillos de onde se van a ir a colocar as aceiras, estás empezando pois coa reconstrución agora mesmo pois para darlle acceso a todas as vivendas, non? Que vai a ser un proceso complexo porque as casas están todas a distintas cotas e a distintas alturas, e polo tanto tendremos que ir número por número reconstruindo nas vivendas. Logo quedarán as dúas aceiras a ambos lados e tamén pois empezaremos agora en breve a reconstruir as dúas plazas que van a quedar como plazas de uso público para a veciñanza de Castrondouro.